Estamos xa de volta. Contámoslles que, por exemplo, ter pavor ou ansiedade por perderse algo é o que se denomina como FOMO, un tipo de ansiedade social que afecta especialmente aos mozos e que imos ver coa psicóloga Carme Hermo. Moi bo día. Hola, bo día. Digamos que é un problema de saúde mental que se podería decir que se deriva, entre outras cosas, dun mal uso das redes sociais, non? Sí, dun mal uso das redes sociales e dun mal uso tamén da propia xestión do tempo, non? Queremos estar en todas partes á vez e iso é imposible. E cando estamos non somos conscientes, non o facemos con conciencia, non? De estar onde temos que estar. Claro, e ás veces pasa que estamos revisando o que publica a xente a que seguimos, seguido diario, e logo tamén nos encontramos con esas vidas tan idílicas que saen nas redes que nos fan ver a nosa con un ollo non demasiado bon, non? Un pouco crítico, quizás. Sí, porque, bueno, non son reais, non? É como... Bueno, non son reais e a veces sí que son, porque mostran cousas que temos todos, pois unha excursión, un plato de cocido, non? Ás veces mostran cousas que temos todos, pero que cando o temos non somos conscientes porque estamos pensando na foto. Como vai a quedar a foto e cantas persoas van a ver a foto. Entonces perdémonos o disfrute que nos dá realmente facer esas cousas. Claro, porque se lle damos máis importancia á comparación, a de mira que vida máis chula leva este influencer o que sigo, eu non podo, porque hai xente que tampouco pode permitirse o mellor algunha das cousas que vemos en redes, pero tampouco disfrutas do día a día, non? Claro, é o que realmente nos fai sentir é a realidade. Quizás eu non podo disfrutar de ir a un viaxe, non sei, a un país exótico, pero sí que podo disfrutar da compañía das persoas que quero e das risas que boto con eles. Entonces, o que vou facer ali é o mismo que fago aquí, o que me enche é o meu sentir, é o facelo. E o que se di moito, o que recomendade sempre os psicólogos, non? De centrarse no agora, no momento de que ben estou pasando agora, que necesidade teño de ir mirar o que está facendo fulanito, non? Sí, que necesidade teño e tamén que necesidade teño de que os demais o vexan ou de guardalo, porque se eu estou nun concerto, o que me fai disfrutar é estar nese concerto, non? O que meus oídos escoiten a música en directo, ese arte que o artista que nos regala. E cando, por moito que o graves, non pode ser o mesmo. Decimos que é para un recordo, para recordalo, pero valo a recordar co cerebro, non co sentir. O importante é sentilo para despois poder recordalo. Porque así o gravamos moito mellor, non? Na memoria e volvemos a ela e revivimos de outra maneira. Claro, se está no corpo, grávase mellor, sí. Porque estamos a falar de esa ansiedade que produce, pero tamén o feito de estar sempre nas redes sociais implica que se un se vai á cama con móvil, tiña previsto estar media hora, igual son 2 ou 3, e tamén falta de sono, coa consecuencia de irritabilidade o día despois, non? Sí, todo eso esgótanos, é un esgotamento innecesario, porque realmente o tempo que pasamos mirando as redes é tempo que perdemos de recoller, de espabilar para ir facer outra cousa, de falar cas persoas que estamos na nosa casa, non? Ás veces falamos con persoas que están en outro lugar do país ou en outros países e vésome no pasillo ou nas escaleiras cos veciños e non digo bos días, non beso a cara do veciño, pois, é unha pérdida. Está recoñecida como tal a adicción ás redes sociais? Sí, está reconocida como tal. Claro, é unha adicción no momento que me limita o facer a vida normal, non? A vida saudable, a vida que me aporta as redes sociais, cando o tempo que lle dedico fai que non yo poda dedicar pois a miña familia, ao meu traballo, aos meus estudios, pois está sendo adictivo. De feito, hai moitas experiencias en institutos, incluso en universidades, que lles están retirando aos alumnos os móviles e eles mesmos decátanse de que recuperan o que é a cura para isto, non? A relación interpersoal, as reaccións de verdade, o de falar, o de non comunicarse a través dun móvil, non? Claro, é que pode que haya un primeiro momento no que se nere ansiedade, pero somos seres naturais, somos seres sociais, non? Entón, o noso instinto, a nosa natureza, vai nos a levar que, a pesar da ansiedade que nos produzca estar sin as redes, as cabras tiraren ao monte. E as persoas disfrutamos con persoas, entonces vamos a retomar o noso pronto. Claro, e parece mentira, non? Ter que recomendarlle a xente que se relacione persoa a persoa.
Sí, parece mentira. Porque... Védelo en consulta, que a xente chega como moi sola porque se perde o mellor esa habilidade social. Sí, é que tamén veñen con moitas mensaxes de non necesito aos demais, que eso tamén veñen ás veces das redes sociais, non? A mensaxe de se non che aporta que aparte, ou se non sei que, como se non necesitáramos aos demais, pero, sin embargo, a min que teño moitos seguidores, que me ves a moita xente dende outro lado, eso non é real. As persoas necesitámonos uns aos outros, necesitamos os apoios, a pesar de que doe que as persoas non se comporten como ti esperas ou que non podan darche o que ti desexas, pero así como doe, tamén enriquece, tamén suma, non? Claro, que además é o mundo real, porque ao final unha etapa da vida podela vivir illado e vivir a través das redes, pero se queres desenvolver un traballo con terceiros ou que sea, vas ter que relacionar. Sí. Sí, é unha lástima, non? O sea, para que vivir solos, non? Para que vivir a través dunha pantalla? Si todo o millor nos pasa a través do corpo, non a través da pantalla ou a través solo dos ollos. Que ao final é unha barreira que poñemos entre coa xente que nos pode estar aportando moitas cousas. Moitísimas grazas por estar hoxe, Carmen. A vos por invitarme.